Sanxenxo é referencia pro turismo en toda España. O seu paso por Fitur ven marcado pola satisfacción de terse convertido nun imprescindible pro sector no norte peninsular. Como sempre, con moita ilusión, non? Sobre todo, dicindo o alcalde do Ayuntamiento do norte de España, líder en turismo nos 4 meses de verán. Esperemos que en poucos anos poida ser tamén líder nos outros 8 meses que ten o ano. Porque a desestacionalización do turismo segue a ser o principal obxectivo do Concello de Sanxenxo. Nese reto levan tempo traballando no municipio, tentando encher de vida a vila máis alá do verán. Os hoteleiros están facendo as cousas ben, vamos por unha línea boa. Xa temos meses que son moi importantes para nós, como son o mes de outubro e tamén o mes de maio, pero hai que estirar máis a temporada e estamos traballando nesa línea, pero estamos convencidos que entre o sector privado, que o están facendo moi ben, e o sector público, que neste momento representa o Ayuntamiento, apoiado tamén pola Xunta de Galicia, as cousas van a ir salir ben. En Fitur, a vila sanxenxina puxo sobre a mesa todo o que pode ofrecer. Cultura, tradición, playas, por suposto, que temos moitas e de moi boa calidad, enología, incluso turismo de relax pola noite, turismo de compras e, ese é un pouquiño o que traemos este ano, ademais de moitas outras cousas. Estamos presentando as tarjetas NFC, que son tarjetas onde, tecnología digital, tecnología móvil, pasamos ao lado de un móvil, de un terminal de móvil, e con esa tarjeta lle damos ao noso visitante un montón de información que ademais podemos ir cambiando moi a menudo desde a Oficina de Turismo de Sanxenxo. A localidade quere seguir sendo referencia no mercado español, pero tamén a nivel internacional. Temos que seguir traballando en España e tamén, por suposto, aquí dentro da propia Feira de Madrid con destinos de outros lugares, non? Porque cada vez son máis os que elixen Sanxenxo para pasar as súas vacacións, veñan do resto de España ou do mundo.